Que tal? Boas tardes. Tráxica mañá de sábado nas estradas, un mozo de 23 anos falecía en Lugo despois de que o coche no que ía de copiloto se fose fora da vía. A Garda Civil investiga as causas do sinistro. En noite de incendios en Santiago ardeu un vagón que estaba estacionado na propia estación e xa se está investigando como se orixinou o lume. Afortunadamente non había ninguén dentro cando comezaron as lapas, pero un traballador que tratou de frealas sufriu queimaduras nas mans. Todo isto obrigou a cortar unha vía e provocou atrasos nos servizos. Os bombeiros de Santiago non foron os que interviñeron neste incendio, foron os de Padrón e Brión, porque os de Santiago estaban ocupados neste outro incendio que van ver. Ocorreu nun local de hostalería en pleno centro da cidade de Santiago. As lapas prenderon na cociña e o fume estendeuse rapidamente por todo o local, obrigando a desaloxar a clientela. Había moita xente, pero a evacuación realizouse sen problemas. Ingresou en prisión provisional a muller que nos últimos días agrediu varias persoas nas rúas de Pontevedra, así que a veciñanza do centro da cidade, por onde adoitaba moverse esta muller, respira xa máis tranquila. Xa fora detida ata nunha dúcia de ocasións, pero sempre acababa quedando en liberdade. Están investigando e non se descarta que se lle acaben imputando máis delitos por outras agresións. De repente vin que empezou a golpear a varias xente na calle. Iban uns ciclistas, colleu as bicis dos ciclistas, pegoulle cas bicis a esa xente. Despois viña o resto de xente pola calle tamén e foilles pegando ata que por mala sorte, por magua, colleu a esos señores que iban andando. Vi que estaba aí, la vi pasar y se puso a atacar a un señor, o sea, a pegarlo a un señor mayor. Y fui a separarla, o sea, a proteger al señor. Y entonces se lió conmigo tamén. Era un produto moi demandado hai anos, mas agora non o quere ninguén. Falamos da la das ovellas. Así a teñen nas granxas, en sacos e sen saber que facer con ela. Antes a venda de la daba para pagar os custos dos tosqueadores e o lavado e ainda gañaban algo, pero agora ninguén a quere. E ora nin regalada ainda que lle ofrezas, e lle leves incluso ao sitio onde a traballan, non hai quen a queira. Agora están utilizando como se fora un produto, como se foran tripas e cousas que non valen para comercializar a xente. Já non sei, é un produto que pode ter moita salida. Comezamos falándolles dun accidente mortal. Un mozo de 23 anos morreu en Lugo despois de que o coche no que viaxaba saíse da vía. O falecido ía no asento do copiloto. O condutor quedou ferido. E outro dos asuntos que lle comentábamos en titulares, os bombeiros tiveron unha noite de moito traballo en Santiago. Ardeu un vagón que estaba estacionado na propia estación e xa se está investigando como se orixinou este incendio. Afortunadamente non había ninguén dentro cando comezaron as lapas, pero un traballador que tratou de frealas sufriu queimaduras nas mans e tiveron que trasladar ao hospital. Todo isto obrigou a cortar unha vía. 4 trens de media distancia e un hablo que cubría a liña Madrid-A Coruña estiveron varias horas parados e non chegaron aos seus destinos ata pasadas as 2 da mañá. No incendio deste vagón interviron os bombeiros de Padrón e de Brión porque os de Santiago estaban ocupados sufocando outro lume. Ocorreu nun local de hostalería en pleno centro da cidade. Concretamente, este negocio ten accesos tanto pola Praza de Galicia como pola Rúa do Hórreo. As lapas prenderon na cociña e o fume estendeuse rapidamente por todo o local, obrigando a desaloxar a clientela. Había moita xente, pero a evacuación realizouse sen problemas. Noutro incendio esta semana en Viveiro faleceu unha muller de 68 anos. As primeiras hipóteses apuntan a que o lume se produciu por un accidente doméstico no interior da vivenda onde a muller, en cadeira de rodas, vivía soa. Os equipos de emerxencia conseguiron rescatala con vida, pero faleceu durante as manobras de reanimación. Ingresou en prisión provisional a muller que nos últimos días agrediu varias persoas nas rúas de Pontevedra. A agresora era xa unha habitual no centro de Pontevedra e mantiña a veciñanza atemorizada. De feito, a policía xa arrestara en varias ocasións.
Así día sí e día tamén, ata que só chou. Este é unha rapaza en Benito Corval, pero uns días antes foi peor. A vítima fora un home de idade avanzada que paseaba tranquilamente coa muller. A malleira puido acabar mal. Tirou no suelo, empezoulle a rabuñar a cara e estaballe golpeando e nada, intentámosla separar. Lle deu un petote que chamaron a ambulancia e todo, porque aparte o señor estaba conmocionado, un señor maior, caeu o chan coa ferida na cabeza. Fui a separarla, o sea, a proteger al señor, y entonces se lió conmigo también. Pero bueno, como estaba muy excitada, continuó, pasaban dos señores en bicicleta, les tiró de la bicicleta, cogió la bicicleta, pum, a tirársela encima. Sorte que foi en horario comercial en unha praza céntrica moi concorrida. Eu nun brazo, outra señora nun brazo tamén, porque ademais é que tiña moita forza. E despois había dous chicos suxeitándolle as pernas. O comentario era que a tía, aparte de tola e mal, a forza que tiña, que quedou todo o mundo asustado. Entre todos non daban feito bo dela, ata que chegou a policía. Coñécense mutuamente de sobra. Que anda por aquí sempre gritando, meténdose coa xente, o sea, bastante seria. Se pone muy agresiva, entonces ya tuve una pelea con ella un día que me tiró una botella. A vítima, que vive tamén no centro de Pontevedra, recuperase dos rabuñazos na cara e dos golpes que empeoraron o seu estado de saúde xa delicado. Con mal tempo hai que extremar as precaucións ao volante, sobre todo nas estradas máis perigosas. Nas vías convencionais hai 14 puntos negros. En termos absolutos, a estrada con máis accidentes de toda España segue sendo o das curvas da A55 en Mos. Algo conseguiron os radares que moitos xa saben que están agochados detrás destes cartéis. Limitan a velocidade a 80, pero as curvas, a pendente e o firme multiplican o perigo. Tuve un susto nesa mesma curva, sí. Deuseme a volta, un tiña un Sara e retorceus, puxoseme... Bueno, tamén viña de 80 para arriba, é verdade, Isto foi mal feito cando a fixeron para forrar cartos. Non fixeron como tiña que facer e agora pagamos os nosos veciños as consecuencias e os que non son veciños. Que é raro que non haxa un ou dous accidentes por día. Inda onte a subir para casa había un coche en dirección contraria, para baixo, o sea, todos os días. Este accidente é dai 10 anos, este de hai 5, pero onte mesmo houbo outro aquí. Onte mesmo xa tuvemos unha ayer entre as 10:30 e 11 da noite, pero bueno, que pode ser, a mellor algún día non hai ningún, pero tamén é certo que a mellor en outro día temos 7. En números relativos, a estrada máis perigosa de Galicia é a antiga Nacional 6, con 2 puntos negros en Aranga e en Begonte. En Lugo tamén destacan a N547 e a 634. Houbo accidentes, houbo salidas de vía, moito problema de jabalí tamén últimamente. En xeral, en España, o índice de perigosidade mantense estable. Subiu algo nas autoestradas que, con todo, son as vías máis seguras. En o rural de Redondela, a veciñanza está preocupada por unha vaga de roubos. A Policía Nacional busca dos homes os que gravaron as cámaras de seguridade dunha das vivendas asaltadas. Pero entonces ese é diferente. Claro, Os veciños do camiño do Casal en Reboreda andan inquedos. A nova de que roubaron un veciño vai pasando boca a orella nesta tranquila parroquia de Redondela. Un pouco de medo temos no corpo porque, claro, iso é unha lotería, non se sabe a quen lle pode tocar. Os ladróns asaltaron dúas casas. Nunha había unha cámara de seguridade que gravou como dous homes entraban nela. Foi en dúas vivendas separadas apenas 1 kilómetro unha da outra. Non é o normal, pero os roubos dos últimos anos asustan os veciños. Hombre, estou entre o medio da que dicen e máis a daqui da baixo. Estou no medio e medio. Por si acaso xa me dá medo tamén que me entren. Agora que teño máis medo que me entre que me dé un golpe. Reboreda é unha parroquia tranquila e coñécense todos. Por iso a presenza dun extraño hai días levantou sospeitas entre os veciños. Probablemente sea xente que teña estudiado a zona, porque por aquí non hai xente conflictiva, como ben podedes ver é un barrio tranquilo, levámonos ben entre todos, casos puntuales. Susto tamén o que levou outra veciña cando marchou a unha boda e ao volver descubriu que os ladróns entraran na súa casa e levaran as xoias e todo o que tiña de valor. En Negreira caeu parte dun muíño no río Tambre, na Ponte Maceira, ali din que era case a crónica dun derrubamento anunciado, así que non nos colleu por sorpresa. Na Ponte Maceira xa se sabía dunha conta atrás, din que era cuestión de tempo que caera o muíño.
Tiña grietas, bastantes separacións dunhas pedras a outras. Estes muiños son construcións catalogadas dentro do ben de interese cultural que protexe a ponte da Ponte Maceira. Agora toca avaliar o alcance dos danos. Salvo vicios internos, en este momento se ve estable, se ha venido abajo la cara exterior. Eso no quiere decir que haya que actuar de manera urgente, hay que reponer esa parte, sobre todo en épocas de caudales intensos, el agua va a barrer. As enchentes aquí son frecuentes e nos casos máis extremos a auga chegou a cubrir os tellados destes muiños, así que o risco está aí. Se chove moito e enche moito río, posiblemente caia máis aínda. Urxen reparacións para evitalo, pero o caso é acordar quen ten que asumilas. Teóricamente os muiños son propiedades privadas, pero complícase o de localizar os propietarios. No tenemos ningún dato en relación a los mismos, con lo cual desde el Ayuntamiento es imposible mandar ningún requerimiento para subsanar. Apelan entón á Administración Autonómica e dende a Xunta aclaran que non poden actuar sobre bens privados. Con todo, os técnicos de patrimonio están avaliando a situación. Dende o Concello de Negreira alertan tamén de danos na presa e na propia ponte, así que piden axuda para manter este patrimonio a salvo. Ata 20 kilómetros de rodeo ten que dar a veciñanza dunha parroquia de Cervantes debido á caída dunha ponte. Os afectados queixanse de que carecen desta infraestructura dende hai medio ano cos inconvenientes que lles está a supoñer no seu día a día. Servizos básicos como a recollida do lixo, camión do butano ou mesmo unha ambulancia non chegan ata as súas vivendas. A ponte que comunica Vilaxán na parroquia cervantega de Mosteiro coa súa contorna derrubouse a pasada primavera. Dende entón, os veciños do lugar teñen que dar rodeos de ata 20 kilómetros para chegar ata outra beira do río Cancelada, afluente do Navia. Ademais, vense privados de servizos como a recollida do lixo ou a entrega de butano, xa que os camións non pasan entre as casas. E tampouco atravesaría a aldea, en caso de necesidade, un vehículo de emerxencias. Aquí non ven unha ambulancia, non ven o butano, para buscar animales mortos temos que subilos arriba ou leválos a outro acceso á carretera, e para vender becerros, pois ten que vir uns camións máis pequenos, que ten que pagalos á parte. Mirao polo reloj meu, conducindo o meu xenro, o meu fillo, quen sea, 25 minutos desde o cruce de Oliver, costa máis vir por arriba que vir por aquí. Xa non é o tempo, pero é o arrodeo que se dá. Ya nos temos moitos problemas para vir buscar os becerros, que os vendemos aí na casa, e temos moitos problemas por culpa dos camións e abandonos máis baratos por culpa deso, porque o camión agora non baixa aquí tampouco buscalos. Claro, a todos os do pueblo nos afecta. Tanto a veciñanza deste lugar como a dos arredores aseguran que levan meses queixándose da falta dunha ponte. Malia todo, polo momento descoñecen cando van poder recuperar unha infraestructura tan necesaria no seu día a día. Debían facela ou polo menos saber, agilizar un pouco ou polo menos por dicir, pois, oi, non se fai por isto, ou polo menos dar unha resposta, son. Aquí non pedimos outra cousa, non pedimos ninguna cousa máis, que nos fagan o puente que se poda pasar. Os incendios que houve, quen se metía aquí? Aí vamos a arder aquí no medio, porque isto estamos incomunicados. Mentres o acceso principal ás súas vivendas segue cortado, os residentes nesta zona dos Ancares temen que a situación empeore cando chegue o inverno. Praceiras e praceiros do mercado de Monte Alto na Coruña din que non poden máis. Levan máis de 2 anos desprazados nunhas instalacións provisionais e nese traslado parece que a clientela quedou polo camiño. Despois de máis de 40 anos de actividade, o mercado de Monte Alto pechou para remodelar as instalacións e reorganizar todo este espazo público. Foi en 2023 e os postos trasladáronse a unhas instalacións provisionais abarrotadas na inauguración. Pero a cousa agora xa non pinta tan ben. Somos menos xente que marchou e estamos aquí os que quedamos aguantando. Van cerrando pouco a pouco e eu penso que realmente a parte de baja será por algo máis. Din que os postos pechan porque non dan e a xente non ven porque non hai postos. Está todo cerrado, entonces non tes a fruta aberta, non hai nada. Non tes nada que vir a buscar, viñen a semana pasada un día, estaba todo cerrado. Prácticamente. Tamén acusan o cambio de localización. O mercado provisional está a uns 600 metros do outro. La gente que hai por aí arriba, muchas mayores, non se pueden desplazar, non ser que los traigan los hijos, con lo cual estamos perdiendo mucha clientela. O caso é que as vendas baixan e apenas dan sostido ao negocio. Desesperan porque as devolvan á localización original. Para ver se dou chegado ao novo. Teño 2 traballos, este máis outro,
para poder aguantar de este. Yo no gano dinero. ¿Qué voy a hacer aquí? Cierro mi puesto y vuelvo a abrir. No, eso no. Si cierras, pierdes concesión. Y dices, esto va muy bien. Queren ter unha data de volta e que as obras aceleren sen máis prórrogas. Terán que resistir polo menos ata final de ano, cando está prevista a inauguración da nova praza. En Santiago, a compañía Ryanair reduce drásticamente o seu número de voos, algo que afecta moitos pasaxeiros e que mesmo vai acabar afectando os prezos que se pagan polos billetes nalgúnas rutas. Imos aclarar que voos desaparecen e cales van reducir a súa frecuencia. Demetrio Morenza. Sí, esta mesma tarde se irán por última vez dende este aeroporto de Santiago de Compostela eses voos de Ryanair con destino, un deles a Alacante, que será ás 5:05 da tarde, e o outro ás 10:05 da noite con destino a Palma de Mallorca. Son dous dos destinos que desaparecen con esta compañía irlandesa que salgan daqui, deste aeroporto de Lavacolla. Tamén desaparecen eses voos directos a Madrid, a Barcelona, a Málaga, a Gran Canaria ou a Zaragoza. Mantéñense outras liñas como puedan ser a de Sevilla, a de Lanzarote ou a de Londres ou de Tenerife Sur. Eso sí, con unha reducción considerable da frecuencia de voos. Para que nos facamos unha idea, por exemplo, de Tenerife Sur pasa de 10 voos semanais dos que dispoñía ata agora a 3 voos. O de Valencia pasa de 8 a 4 e o de Londres de 5 voos semanais pasará tan só a 2 voos semanais. De que é unha faena para todos os usuarios, que realmente podemos facer viaxes a baixo custo e deste xeito pois veríamos afectados para viaxes tanto desde Santiago de Compostela como desde Vigo tamén. Non creo que sexa a medida adecuada, xa que todos temos dereito a viaxar, non? E moitos viaxan por traballo, entón, claro, complícase os traslados, non ter esas posibilidades. As granxas de ovellas están tendo un problema coa lá, ninguén a quere nin de balde. O Vica, a Asociación de Criadores de Ovino e Caprino, quere impulsar un lavadoiro de lá en Galicia para revalorizar un produto que antes era moi demandado. Nesta pequena granxa do concello lugués de Monterroso, Alejandro e a súa muller coidan de 450 ovellas e 2 años que venden para a carne. Un par de veces ao ano hai que rapar os animais. De cada vez xuntan 4 sacos cuns 500 kilos de lá, unhas 4 toneladas ao ano que non hai quen nas queira. Aínda por riba teñen que pagar o transporte que retire a lá da explotación. Entre a rapadura e o que nos costa o camión sobre 800, 900 euros. É o que vimos pagando cada vez que se rapan as ovellas e se manda lá no camión. Que son 2 veces ao ano. Que son 2 veces ao ano, o sea, son 8 por 800 euros 2 veces, 1.600 euros. Aínda que é novo, Alejandro aínda se acorda de cando alá valía algo e o que pagaban por ela cubríalle o custo de rapar as ovellas. Antes da pandemia queríana na China, agora nin alí. Nós non aproveitamos alá de ninguna forma porque non podemos, pero sí que cando vamos a talleres de lá e tal, sí que compramos calcetins e mantas e zapatos, que aí mesmamente fan zapatos de lá, bolsos, fan gomas, fan moitas cousas que alá, que se podría aproveitar de moitas maneiras, que cousa que non se aproveita. E nós cando vamos sí que compramos os calcetins e compramos moitas cousas porque non é en comparación alá a roupa sintética. No caso de que o intentasen, tampouco ven doado desfacerse dela pola súa conta. Minimamente dicían que se podía mezclar no esterco, pero non é tan fácil como parece, porque tens que deixarlle uns anos para que se desfaga no esterco. Despois tamén dicían que se podía enterrar debaixo da terra, pero claro, xa é un coste, porque tens que chamar unha pala, facer un burato enorme, enterrala, arder non arde, non ten moito que lle facer, non. O Vica, a Asociación de Criadores de Ovino e Caprino de Galicia, da que forma parte Alejandro, estuda a posibilidade de facer un lavadoiro para empezar a tratar e darlle uso á alá que se produce en Galicia. Herdou o oficio de panadeiro e case sen querer converteuse na persoa de referencia de moitas aldeas de Ourense. Ten a súa panadería en Celanova, pero varias veces a semana enche a súa furgoneta de pan e de outras cousas para percorrer as aldeas máis rurais da Baixa Limia. Na panadería Xuve de Celanova levan dende ben cedo traballando, pero coas primeiras luces do día, José prepárase para realizar un reparto moi especial. Necesita todo o día para chegar a unhas 40 aldeas de montaña.
Que se xente como a nós deixa de ir, creo que non vai vir nadie que vaya a facer ese tipo de traballo, porque se estar vendo en todas as panaderías que non hai relevo generacional. Por diante ten preto de 100 kilómetros, por iso hai que encher moi ben esta furgoneta, non só de pan e empanadas, tamén de piensos pros animais, de papelame. Que hai xente que a mellor che encarga algunha cousiña, faiche algún recao e procuras darlle un servicio do que podes. A veces pídenche leite, pídenche cousas que non teñen. Pois vamos a empezar unha jornada de traballo. Eu reparto polas zonas da Baixa Limia, que son os concellos de Bande, Lobeira, Muíños, Entrimo e Lobios. Buenos días, Marisa. Pois é un panadeiro hermoso, maravilloso. E me ten dado moi bons consellos ás veces tamén. No, eso non, eso daráramos tú a min. Consellos e dochos a ti. Daramos tú a min que eres de máis boa bella. persona. Sirve a centos de persoas, algunhas delas, como Ramón, son panadeiros xubilados con 54 anos na profesión. Eu, cando me jubilei, aburríme moito. O oficio é moi bonito, o que pasa que a juventud non quere. Cando chega a casa sempre é recibido pola súa filla Aroa. Ela sería a quinta xeración de panadeiros, pero o futuro arestora para esta familia é incerto. Os seus pais están a punto de xubilarse e, como ben dicía José, non hai relevo xeracional para unha profesión milenaria. Por certo, quen guste do pan galego xa pode aprender a elaborar masanai, un bolo ou unha empanada. Na Coruña impártense clases de pan tradicional galego para afeccionados. Andrés é mestre panadeiro. Desde hai anos imparte cursos de elaboración de pan galego con masanai. Masanai que eu teño, vale. Con isto fago este pan, vale, que este o fixen ayer, amasei, vale, que é o que vamos a facer hoxe na clase, e deixeno fermentar máis ou menos unha hora, dos, depende, vale, que duplique o tamaño, e o metí na nevera. E hoxe traelo así. Cada alumno tamén trae da casa a súa propia masanai e con ela aprende a amasar. Se explica pues, os diferentes procesos que ten a masa madre, como conservarla, como usarla. Desta volta toca darlle forma a un bolo ou un molete. Hoxe vamos a falar do índice do panadeiro, vale? E por porcentaxes, para calcular as recetas, vale? Vamos a ver as diferencias de fermentación que tenen os diferentes panes. Andrés pon en valor a recuperación e mantemento da panadería artesanal. Cando falo cos alumnos sí que me di en plan, es que eu normalmente compro pan industriais porque é máis barato que comprarlo artesanalmente. Entonces, o que eu trato de explicarles neste curso é justamente o contrario, o sea que é un pouco máis caro comprar o pan artesanal, pero ao final estás invertindo na saúde. Empanada de mexillóns con ovo será a aprendizaxe da próxima semana. O ovo é o alimento que máis encareceu neste 2025. Con todo, continúa a ser un dos produtos básicos da cesta da compra e a avicultura artesanal permite dispor de ovos da casa con todas as garantías. Quen teña un galiñeiro na casa para consumo propio ata un máximo de 30 galiñas tan só está obrigado a rexistrar os animais. Logo están explotacións como a de Carlos, avicultora artesanal de Arteixo. Unha das diferencias é que, por exemplo, os de autoconsumo non poden vender os ovos. É dicir, nós, como temos un control sanitario de salmonela e de todo isto, pois nós sí que podemos levar os ovos a feiras, podemos vender aquí na casa sin ningún problema, unha persoa que ven, podemos venderlle, ou incluso, montando unha sala de envasado, podemos venderlle a comercios, a restaurantes, a supermercados, a todo tipo de persoas. Ten unhas 35 galiñas poñedoras e 20 galos para carne, todos da raza autóctona galiña de Mos. Nós non sometemos, como na industria, as galiñas a ciclos moi grandes de luz. Aquí están en liberdade completamente e chegados estes meses temos o problema de que a posta baixa, xa que elas detectan que hai menos números de horas de sol, entón baixa a produción destes ovos. Baixo asesoramento da Asociación Avimos, a explotación de Carlos responde a un modelo productivo con sistemas máis respetuosos co benestar animal. O ovo este é completamente distinto ao que coñecen. Unha persoa que proba un ovo destes olvídase do ovo da compra, non vai máis ao super por ovos. Na avicultura artesanal os prezos oscilan entre os 5 e os 7 euros a dúcia de ovos. En Malpica están xa inmersos no Malpica Surfest, unha cita que reúne os mellores surfistas nacionais e que ao mesmo tempo pretende ser unha festa para todo tipo de público. Paula Cantelar, como está o ambiente?
Pois hai ambiente de festa, pero hai que dicir que está un pouquiño contido porque o certo é que fai moito frío. De feito, fai escasos minutos que acaban de sair estes participantes a competir porque estaban esperando a que mellorasen un chisco as condicións meteorolóxicas, porque a verdade é que fai bastante frío aquí hoxe en Malpica de Bergantiños. Estamos, como ben indicas, no Malpica Surf Fest, unha das grandes citas do outono aquí nesta vila de Bergantiños, que, como comentas, combina ademais deporte, música e ambiente surfeiro nesta praia de Area Maior. Aquí hoxe dispútanse o Campeonato de España de Sub Olas e tamén a Liga Nacional de Longboard, con máis de 6.000 euros de premios e baixo a organización da casa da One Surf a medida aquí de Malpica de Bergantiños. Hemos hecho ya 2 competiciones nacionales anteriormente aquí en Malpica, pero eran puramente evento competitivo, y este es el primer año que hemos podido abrazar el evento con más actividades para el público. Tenemos una zona de market, tenemos una zona de bar, tenemos una parte que haremos comidas, luego habrá conciertos, una parte de música, y bueno, por eso esto ya es la primera edición de lo que es el Malpica Surf Fest, por ese tema de que vamos a meter más actividades para hacer un fin de semana ameno en Malpica y que bueno, la gente pueda venir a disfrutar de los mejores surfistas nacionales en estas modalidades y además tener un día agradable en la playa en torno al surf aquí en el paseo de la playa de Malpica.